Para min é unha ocasión moi especial e moi emocionante que Anxo me convidara a facer a presentación en calidade diso que el chama no libro activistas contra a súa depresión, un comando de persoas, moitas delas tamén estades aquí e saídes no libro. A min o libro de Anxo resultame moi xeneroso porque creo que unha das moitas cousas que é o seu libro é unha longuísima dedicatoria a esas activistas da súa depresión. Boas tardes, moitísimas grazas a todas e a todos os que estades aquí hoxe, sobre todo porque eso, ao meu ver, significa que a vosa sensibilidade ante o que representa a odisea de Anxo Gilde e o relato absolutamente veraz que fai no libro que hoxe presentamos aquí, pois prende, non? A liberdade e a igualdade, sobre todo a fraternidade, por lo tanto a solidariedade, que é o que máis boto en falta no mundo de hoxe, na sociedade, e non só na sociedade política, senón tamén na sociedade civil. Vexo moitísimos facianas, rostros feitíos que me resultan coñecidos, que están na miña memoria de tempos pasados, máis ou menos remotos, en distintos, ademais, espazos da miña vida tan pluridimensional, porque eu sempre fui bastante disperso e inorde, e incluso en posicións de combate ideolóxico non coincidentes. A min, o primeiro que me ven á mente, que veo á mente na lectura do libro, é o mito orfeico, non? O mito orfeico. Porque, ademais, Orfeo, o músico, que, como ben sabido, desceu, fixo unha incursión nos reinos de Hades, do inferno da mitoloxía grega, en procura da súa compañeira Eurídice. É algo que temos en común, para empezar, o Anxo e eu, porque non os dous fixemos cada súa incursión nos infernos, non no de Hades. Non íamos en procura de ningún Eurídice, en cambio sempre houve unha Eurídice individual ou colectiva que nos veu rescatar a nós. No caso de Anxo e do Escurino, cando me puxen a ler o libro, despois de que mo enviou, dedicado nas versións tanto de galego e estaba por Luces, que quero felicitar a Luces por facer esta edición, e tamén a Manolo Rivas polo seu fermosísimo lineal. A depresión ou os síndromes psiquiátricos, doencias psiquiátricas desta caste, son un reflexo da sociedade na que vive o individuo que padece. Por lo tanto, que enxendra esas doenzas é a sociedade, que é un axente colectivo, pero que a sociedade, precisamente porque a responsable máxima, a reacción habitual é culpabilizar a vítima e, por lo tanto, atribuirlle a él a responsabilidade da culpa da súa doenza, cando non facer irrisión. E teño moitísimo máis medo, agora que vou tan bello e que me sinto tan impotente para facer nada por mudar as cousas, a esas que ao Covid. O Anxo non só tivo coraxe de facer iso de sair do armario. Eu non sei por que se pensa que estas cousas están no armario, ou a homosexualidade tamén está no armario. Saiu do ostracismo, que é moitísimo pior que calquer armario. Voltar ao ostracismo sin que che dean permiso é xogar todo tipo. E é o que fai Anxo con este libro unha vez máis. Estou moi contento de estar aquí en Compostela, e aquí no Resino,
na Rúa do Vilar, onde eu viví un tempo, rodeado de amigos, con Centia e con Xosé Manuel. E con este libro que se chama A Bella Compañeira, que La Bella Compaña en catalán, La Vieja Compañera en español, que é un termo que o copyright teno Xosé Manuel Beiras, non? Que non contou generosamente, pero é o autor ideolóxico do título. E de boa parte do enfoque. Ben, a verdade é que para un intelectual ou incluso un político, hoxe, un actor, un cantante, eu creo que máis doado que para un periodista. Os periodistas supoñen que son monas de máquinas de información ou monas de repetición do que quera o señor dos frijoles, non? O moderadísimo que se di no libro. E que os periodistas non podemos ter depresión, sí. E, bueno, pois os periodistas somos seres humanos, porque senón menudo desastre de periodistas seríamos, non? E si, eu padezo depresión desde moitísimos anos. Para mí a depresión é unha enfermidade da alma e que se manifesta, bueno, pues, en desequilibrios químicos no cerebro. E o que fai, basicamente, é quitarse as ganas de vivir. Nos estadios máis leves, pues, bueno, pues, tristura, apatía, a famosa anedonia que me ensinou Fernando Vázquez, que a anedonia é algo terrible, que o de non ter a capacidade de sentir placer, de non disfrutar con nada. E en estadios máis avanzados, pues, chegas a non querer vivir e xa nos últimos, pois a quererte suicidar, non? E A Bella Compañeira, a súa finalidade última é o exterminio. Eu por eso comparo cun réxime totalitario. O feito de agochar a depresión, ao que levou tamén é que sexa unha enfermidade de maiorías moito menos coñecida que algunhas enfermedades raras que sufren minorías. A xente sabe moi pouco de depresión. A mí me sorprende ainda agora de xente que non sabe que tes problemas físicos, somatizacións. Eu estive coxo, tive contracturas nas costas e despois, xa na última fase, do 2016 na adiante, empecé a ter eso no cerebro. Entón, pois de quedarme en blanco e de sufrir situacións terribles. É verdade que a psiquiatría ten avanzado bastante, pero queda moitísimo por avanzar, porque o cerebro humano sigue sendo un burato negro. Moito máis o que queda por percorrer que o que xa se percorreu. E nada, moitas grazas, e grazas a Xosé Manuel e a Sergio.